A anulación da prórroga concedida a Ence polo goberno de Mariano Rajoy non é firme. Nesta mensaxe insistiu esta mañá Comisións Obreiras. O sindicato recorda que a sentenza da Audiencia Nacional está recorrida no Tribunal Supremo. Que se presentan por parte dos comités de empresa e da propia empresa, vai haber outra serie de recursos que esperamos que superen a media dúcia de recursos, e en todo caso terá que ser o Tribunal Supremo quen decida si Ence se ten que ir de Lourizán ou mellor dito, si é legal ou non é legal que Ence este en Lourizán. E incluso dende o sindicato defenden que se o tribunal confirma a ilegalidade da prórroga, habería instrumentos xurídicos para evitar a marcha de Ence, como adscribir a empresa á Autoridade Portuaria de Marín. Na ría de Vigo todos sabemos que hai dúcias de empresas industriales que teñen a súa actividade, que a manteñen e que a manterán. Por que razón? Porque non lle resulta de aplicación a lei de costas, porque son empresas que están adscritas á Autoridade Portuaria de Vigo. Primeiro que hai que esperar a sentencia do Tribunal Supremo. Pero inclusive cunha sentencia contraria do Tribunal Supremo hai solucións xurídico-administrativas dentro da legalidade para que Ence permanezca en Lourizán, que sería a adscrición de Ence á Autoridade Portuaria de Marín. Así as cousas, esta opción foi descartada polo Goberno Central na mesa de diálogo. Promover unha mesa de negociación para que haxa diálogo sin ningún outro tipo de responsabilidade e sin ningunha alternativa concreta, nos entendemos que é unha auténtica tomadura de pelo. Pedrosa acusou tamén o BNG de criminalizar os traballadores e criticou as últimas declaracións do voceiro do Partido Popular de Pontevedra, que asegurou que a prórroga non estivo ben feita. Aconsellarlle que facer unha telmada non leva a ningún sitio. Parece que o que quere facer é tirarse do tren en marcha. Comisións Obreiras fixo tamén un chamamento á cidadanía para que apoien as vindeiras movilizacións que convoquen desde o comités de empresa dos traballadores, convencidos do peso que a presión social pode ter na decisión do Tribunal Supremo.